Bueno, temos aí as distintas partes das que consta un relé. Temos o conxunto núcleo-bobina, que é o que vai constituir un electroimán cando circula a corrente por a bobina, cando eu conecte a bobina a unha pila ou unha batería. Temos a armadura, que ocorre? Que cando o conxunto núcleo-bobina se convirte nun electroimán, lóxicamente a armadura vai se ver atraída por ese electroimán, vaya, co cal vai facer que os contactos do relé cambien. Vale, aquí á dereita vedes como sería un relé normal, dos que empregamos no taller. Veñen cunha carcasa de plástico que esta pode sacarse. Vese moi claramente aquí, neste caso, a bobina. Do lado esquerdo apareceríannos os contactos. Neste caso ten 3 contactos. É un relé simple, vale? Hai relés dobles tamén, con máis de 3 contactos. Co cal, que ocorre? Conectaría estes dous, vedes estas dúas patitas? Estas dúas patitas serven para conectar a bobina. Estes son os terminais da bobina. Estas 3 patitas son os terminais dos contactos. Entón, cando circule corrente por esta bobina, lembradevos, isto convírtese nun electroimán. Atráese esta chapita que tedes aquí arriba. Esa chapita de ferro atráese para baixo e cambian os contactos do relé. Vale? Entón, para que cambien os contactos do relé, é necesario que circule corrente por a bobina. Se non circula corrente por esta bobina, os contactos do relé permanecen exactamente igual. Bueno, aquí teríamos un relé, temos a bobina do relé e os dous terminais desa bobina, de forma que cando eu pulso o pulsador, este núcleo de ferro máis a bobina vai se convertir nun imán, nun electroimán, co cal vai atraer esta chapiña metálica de aquí arriba. En canto se atrae esta chapiña metálica de aquí arriba, xa vedes o que pasa, que este contacto que estaba conectado a pasa a cambiar de posición, pasa a estar conectado co da dereita, vale? Entón, inicialmente os contactos estaban tocándose o primeiro co segundo e agora pasa o segundo a estar conectado co terceiro, vale? Cambian os contactos do relé, co cal, lembradevos como funciona un relé? Pois en canto conectamos os terminais da súa bobina, en canto pasa por eles corrente eléctrica, en canto pasa corrente eléctrica por a bobina, cambian os contactos do relé, vale? É necesario que pase corrente eléctrica por a bobina porque mentres isto non sexa un electroimán non vai atraer esta chapa de aquí arriba, co cal non van cambiar estes contactos de aquí, vale? Vale, vamos explicar agora, dentro do exercicio 8, os apartados B e C, que inclúen relés. Como vedes, eu tería aquí o que lle chaman bobina de relé, e isto de aquí serían os contactos do relé. Parecen dous conmutadores, pero neste caso formarían parte do que é o relé, que sería todo isto. Se vos fixades, represéntase, vedes aquí unha liña discontinua, que quere decir que todo isto sería o relé. É dicir, esta é a bobina de relé, aquel bobinado que víamos de cobre en torno ao núcleo de ferro. Estos serían os contactos do relé neste caso. Entón, se vos fixades ben, eu teño aquí a bobina de relé alimentada por unha batería de 6 voltios e o circuito que lle chaman de potencia, este sería o circuito de mando. Por qué? Porque dende aquí é onde eu controlo o relé. É dicir, eu vou controlar, cando circule corrente por a bobina de relé, os contactos do relé van cambiar. E podo facer que circule corrente por a bobina do relé ou non con este interruptor I1 que teño aquí. Entón, tal e como teño eu o circuito, cando pecho I2, a corrente ao motor vai entrar, se vos fixades, por abaixo. Vale? Este é o sentido que sigue a corrente, o que estou marcando eu co cursor. Sen embargo, cando eu pecho o interruptor I1, mantendo pechado I2, obviamente,
Cando pecho I1 circula corrente por a bobina de relé. Que ocorría entonces cando circulaba corrente por a bobina de relé? Que isto se convertía nun electroimán que atraía os contactos, o sea, fai cambiar os contactos. O ser a chapiña metálica, acordádevos, será atraída e estes dous contactos estaban así para a dereita, pois pasan a estar así para a esquerda, os dous contactos para a esquerda. Por onde lle vai entrar corrente agora ao motor? Pois se sigo o camiño, doume conta de que agora o motor entra a corrente por arriba, vale? Porque os contactos están para a esquerda. Que fai entón este circuito? Pois cambiar o sentido de xiro do motor, vale? Ese sería exercicio 8, apartado B. Ben, imos co apartado C, que tamén é moi simple. Se vos fixades, non todos os relés están formados. Vale, imos co apartado C dese mesmo exercicio. Neste caso, volvo ter aquí un relé, se vos fixades, isto de aquí sería un relé, lembradevos. A bobina de relé represéntase como esa especie de rectángulo, a veces aparece aquí cunha raya cruzando. Vale, eso sería a bobina de relé. En este caso, estos serían os contactos do relé. Parece un conmutador, pero en realidade son os contactos deste relé. Ben, temos tamén aquí un interruptor para controlar o paso de corrente pola bobina de relé ou non. Como sempre, neste caso temos a bobina de relé alimentada por unha pila, circuito de mando, no circuito de mando teño unha pila que sería de 9 voltios e neste caso no circuito de potencia, que chamase circuito de potencia onde teño os receptores, teño unha pila controlada, teño unha pila que alimenta eses receptores tamén de 9 voltios, vale? Entón, imos explicar este circuito. Empezamos dicindo que tal e como eu teño o circuito, o relé estaría nesta posición, é dicir, non está activada a bobina de relé, co cal está nesta posición inicial. E quen funcionaría? Pois, se recorro por aquí, doume conta de que funciona o motor. Sen embargo, se eu acciono este interruptor, circula a corrente por a bobina de relé, cambian os contactos do relé, é dicir, pasaría a estar nesta posición. É dicir, en canto circula a corrente por a bobina de relé, esta convírtese nun electroimán e atrae unha chapiña metálica facendo que cambien os contactos do relé. Quen deixa de funcionar entón? Deixa de funcionar o motor e pasaría a funcionar a bombilla, porque viría a corrente por aquí agora. Vale? Así é como tedes que explicar os circuitos. Sempre os tedes que explicar dicindo que ocorre antes de cerrar os interruptores e de que circule corrente por a bobina de relé e que ocorre cando cerramos o que controla aquí o paso de corrente pola bobina de relé, pode ser un pulsador ou un interruptor, e que ocorre nese caso, cando circula corrente por a bobina de relé cambian os contactos. Sempre tedes que decir que ocorre antes e despois.